Punto siguiente, punto número 5 do orde do día, que é a aprobación inicial do regulamento orgánico do Concello de Betanzos. Portavoz socialista, ten a palabra. Sí. Ben, na sesión plenaria de novembro do ano 2015 aprobouse unha moción presentada polo Grupo Municipal de Betanzos Novo para que se redactase e se trouxese a aprobación plenaria un reglamento orgánico do Concello por carecer do dito documento. Ben, os servicios municipais redactaron un primeiro documento coas achegas do equipo de goberno e o día 13 de marzo do ano en curso entregouselle unha copia do devandito documento a todos os grupos municipais con representación neste pleno para que nun prazo dun mes e medio que o estimase formulase achegas ou modificacións. Ben, o Grupo de Betanzos Novo de forma escrita e o Grupo de Betanzos e Común de forma presencial presentaron unha serie de achegas ao documento que foron tidas en conta e que se lle trasladaron aos servicios xurídicos municipais para comprobar a viabilidade xurídica do texto definitivo. Ben, logo das correccións suxeridas polos ditos servicios municipais e visto que o texto definitivo cumple coa legalidade, preséntase esta sesión para a súa aprobación inicial. O texto contempla o estatuto dos membros da corporación local, a organización municipal, o funcionamento do Pleno e da Xunta de Goberno local, o funcionamento das comisións informativas e a elaboración de ordenanzas e regulamentos do Concello. Polo tanto, proponse a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente o Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Betanzos redactado polos servicios municipais que consta como anexo primeiro o presente acordo. E segundo, abrir un período de información pública durante un prazo de 30 días mediante a publicación de edictos no Boletín Oficial da Provincia, no tabuleiro de edictos e na página web do Concello para que poidan presentarse reclamacións e suxestións durante dito prazo e de non producirse alegacións o regulamento se considerará definitivamente aprobado. Si se presentan alegacións, volverase a traer ao Pleno para resolvelas e aprobalo se é pertinente de forma definitiva. Portavoz de Tansen. Grazas, señor alcalde. Bueno, evidentemente era algo que facía falta e que era moi necesario, lóxicamente, para o funcionamento do propio Concello. É algo que se bota en falta de sempre. A iniciativa de Betanzos Novo trouxo esta posibilidade. Nós, despois de velo e de compartir puntos de vista, entendemos que é un regulamento democrático e o feito de que non haya norma, facer norma vale para que todos saibamos por onde xogamos e que nadie utilice a ausencia dela para poder beneficiarse de alguna maneira. Non vou a estenderme, simplemente vamos a votar favorablemente e nada máis. Portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. Ben, efectivamente, como xa se dixo, é certo que nesta corporación fai falta un regulamento orgánico que aclare e que regule determinados aspectos que a lei deixa un tanto indefinidos, por así decirlo, e que deixa mando os concellos a súa regulación, porque é certo que houve problemas e dúbidas con respecto a estes temas organizativos neste concello e, efectivamente, esta norma debería aspirar a cubrir eses ocos e evitar que eses problemas non se repitan no futuro. A proposta concreta que se nos achegou por parte do goberno local non lle vemos maior problema, en tanto en cuanto maioritariamente é un refrito de todas as disposicións legais vixentes en materia de réxime local, se acaso unha pega de pequena entidade que é unha das poucas partes que é de colleita propia, que é a limitación que se introduce para termos copia da documentación mesmo na que fai parte dos asuntos que veñen a pleno. Eu digo desde un punto de vista completamente práctico e desapaixonado dun tema de operatividade. Non hai ningunha lei que limite taxativamente, como fai o regulamento no seu artigo 10, a obtención de copias dos asuntos alén da proposta do goberno aos integrantes das corporacións e, efectivamente, quen traballa e ten outras ocupacións, probablemente non poida estar en horario de oficina no Concello consultando expedientes como suxire o regulamento e é máis práctico poder obter unha copia, como se ven facendo de feito neste Concello desde que eu teño memoria, e poder mirala nos ocos de lecero ou que for. Entonces, nese sentido, nós entendemos que nesa parte do artigo 10, antepenúltimo parágrafo, creo que era, onde se fala que solamente se poderá ter copia da proposta, realmente, por unha cuestión operativa, vamos ter que obviala, se non queremos ter os servizos municipais colapsados, polo tanto, nós propomos deixar a redacción tal cual está na lei, no ROF, por unha cuestión operativa, porque vai ser imposible ter a todos os concelleiros de romería polo Concello, vamos colapsar o Concello.
Poñamos por caso, ahora temos a conta xeral, vamos petar intervención. Entón, por unha cuestión meramente práctica, nós o que propomos é iso, cinguirnos o que di, neste caso, o 16 do ROF, que é basicamente o mesmo, ter copia, pedila, 5 días e demais, sin a limitación esa ao ter copias, porque además sería en tanto en cuanto é unha contradición, ademais, co regulamento de transparencia que vimos de aprobar, que di o contrario. Entón, claro, por unha banda, como veciño, podo pedir o que queira, teño dereito ao tele, como membro da corporación, outra norma impide, quer dizer, non é operativo. Entón, nese sentido, é a pega un pouco que vemos, porque non queremos pensar que vaya pois noutra índole ese engadido. Porque, ademais, a día de hoxe, coas ferramentas informáticas que temos, realmente tampouco é unha cuestión de custo. Mandar un correo electrónico con un arquivo adxunto tampouco é nada que encareza sensiblemente entregar a documentación aos membros da corporación. Entón, nós, esa achega, creemos que, desde o punto de vista da operatividade do Concello, ademais, unha cousa realmente razonable, e en función deso, pois, emitiremos o noso voto. Mais nada polo de agora. Portavoz de Betanzos Novo. Ben, para nós había un problema, cando chegamos á corporación, un problema de baixa calidade democrática no funcionamento da institución municipal, de falta de transparencia, de opacidade, de falta de mecanismos efectivos e prácticos de participación directa das veciñas nos procesos de toma de decisión. Outra dos problemas era precisamente a falta de un regulamento orgánico municipal que regulase pois, o funcionamento fundamentalmente do pleno da corporación e das comisións informativas. A democracia municipalista, o municipalismo, non é só participar os veciños cada 4 anos nas eleccións municipais, senón que o municipalismo, precisamente, como base da democracia, pois é precisamente isto, a facilitar ás veciñas a participación directa, a democracia directa, nos asuntos municipais. Por esta razón, Betanzos Novo veu de presentar numerosas iniciativas políticas precisamente para rexenerar democráticamente o Concello de Betanzos. Entre outras, por exemplo, en las que se teñen producido avances importantes ou para nós consideramos que se produciron avances nesta legislatura, pois a posta en funcionamento da web municipal dando xa información máis alá do ámbito turístico pois para recoller, evidentemente, publicar pois, proxectos, publicar os orzamentos completos, publicar as contas, publicar proxectos importantes de especial trascendencia para o municipio, a aprobación da Ordenanza Municipal de Transparencia e Acceso dos Cidadáns á Información, aprobada e publicada no Boletín Oficial da provincia este martes pasado, que entrará en vigor, me parece que 19 e 20 de setembro, os orzamentos participativos, cuxas bases de execución foron aprobadas no pleno anterior, e que está agora pendente de poñer en marcha, de abrir o prazo para que calquera cidadán poda presentar as súas propostas. E outro, celebramos que agora sexa o Regulamento Orgánico Municipal outro dos avances neste camiñar cara á democratización maior do Concello. O Regulamento Orgánico Municipal se presenta, en todo caso, hai que dicilo, con grande retraso. Estaba previsto na Lei de Bases de Réxime Local no ano 1985, ningún goberno, ninguna corporación anterior o puxo en marcha. A proposta de Betanzos Novo, que foi aprobada por unanimidade no pleno, en novembro de 2015, xa pasou bastante tempo. Ben, o proxecto de regulamento que se nos presenta recolle parcialmente as alegacións presentadas por Betanzos Novo, inda que poderíamos entender que o proxecto que se presenta podería ser mellorado, supón un indudable avance democrático respecto da situación actual, polo que vamos a votar favorablemente. A finalidade, entendemos que mellorará o funcionamento do pleno e das comisións, potenciará o debate político, facilitará a definición de obxectivos e criterios das políticas públicas e facilitará o control e fiscalización do goberno municipal por parte do pleno. Mais nada. Popular. Bien, non cabe duda que
Este documento va a permitir al Ayuntamiento de Betanzos regular de manera más organizada, para la organización de este Concello y, evidentemente, de los diferentes órganos y sus diferentes procedimientos. Ya votamos favorablemente cuando se trajo esta propuesta a pleno por parte del Grupo de Betanzos Novo y, coherentemente, y viendo además la necesidad por parte del Ayuntamiento de Betanzos, el cual carecía de este reglamento, vamos a votar favorablemente lo que es esta aprobación inicial. Eso sí, nos gustaría, independientemente del voto favorable, nos gustaría advertir de que puede haber una serie de cuestiones que ven reflejadas en este reglamento, del cual vamos a aprobar inicialmente en el día de hoy, que pueden ser contradictorios con la Ley de Régimen de Bases Locales. Hay ciertos artículos que, aunque permite una serie de competencias a los concellos, si se produce una alteración de cuestión económica, podría tener algún problema. Lo digo porque hoy es la aprobación inicial, se abre un periodo de alegaciones de 30 días y, evidentemente, podría pasar. Aquí nosotros visualizamos varios artículos, no tiene por qué pasar, pero bueno, por ejemplo, en el capítulo 3, en el tema de grupos políticos, en la constitución de grupos, comparándola con la ley de régimen de bases locales, sí podría haber una contradicción, porque además se produce y se altera una cuestión que afecta económicamente. No creo que hasta, si no recuerdo mal, tampoco no lo sé ahora exactamente, porque no tengo aquí esa documentación, pero creo que en algún momento intervención hizo referencia a algún tema de este, con lo cual simplemente lo ponemos como advertencia. Vamos a votar favorablemente, evidentemente, a este reglamento, pero lo ponemos como advertencia para que esté sobre aviso. Nada más, muchas gracias. Conta co informe favorable na súa totalidade da Secretaría Municipal, e sin que sirva de desculpa, porque non se trata diso, aclarar que parte do retraso ben motivado, porque todos son coñecedores da situación da Secretaría Municipal, que no ano 2015 se produxo unha baixa e o señor Cortés Carro tivo que acceder á Secretaría de forma accidental, compaxinando ca súa labora diaria, co cual o único que se puido facer nese momento é sacar para diante asuntos de mero trámite, e aí a continuación, despois dese ano, máis dun ano, a Secretaría estivo mediante unha acumulación de tarefas ocupada polo actual secretario, que na actualidade está en comisión de servicios, e unha vez que se puido centrar o 100% no Concello de Betanzos, pois se lle deu un pulo a este regulamento, que de ser a situación da secretaría outra estaría presentado con anterioridade. Reiterar o agradecemento aos grupos que manifestaron a súa aprobación, e creo que todos os grupos tiveron tempo suficiente, porque se lles deu o plazo de máis dun mes para que presentaran achegas ou alegacións sin ter que facelas nesta sesión plenaria. Gracias. Portavoz de Betanzos en Común. Portavoz nacionalista. Desde aquela que non se acepta a emenda de supresión desa oración concreta do artigo 10. Polo que acaba de manifestar o portavoz socialista. Correcto, ben. Que, pois, daquela o Bloque Nacionalista Galego ten que votar en contra porque se está introducindo unha prohibición que non ven así na lei, e o regulamento non pode ir en contra do que expresa a lei, e nós, desde logo, non imos avalar que se nos prive aos membros da corporación presentes ou futuros de ter máis copias que simplemente a proposta que fai o goberno dos asuntos que vai a pleno. E insisto, é unha cuestión xa, por unha banda, de operatividade para a propia administración local, para non colapsar innecesariamente con cousas que son de trámite dos servizos municipais, mas é outra, que é precisamente a calidade democrática que algún dos voceiros se refería. Se non podemos ter a documentación para mirar, se temos que... A ver, quero dicir, efectivamente, o BNG tivo un prazo para facer aportacións a este regulamento. Damos para o que damos e non se pode estar a todo. E, como decía outro, fago todo humanamente posible e imposible por atender as cuestións desta casa. Non é a mesma responsabilidade que ten un integrante da corporación que ten dedicación exclusiva, que efectivamente se lle obriga, se espera que estea encima de todos os asuntos, que dos que temos que dedicar parcialmente o noso tempo. Mais, en todo caso, evidentemente, hai 50.000 asuntos que atender e hai que priorizalos. Iso, obviamente, non inhabilita a ningún membro da corporación a opinar agora dunha norma que se está a votar e de presentar todo o que estime pertinente ou non, sobre todo cando a opinión é precisamente sobre unha restricción a obter copias, que a lei permite aos membros da corporación ter copias dos asuntos que se traen ao pleno e que vostedes colan aí
nun regulamento que basicamente nun 90% é refrito da legislación vixente, vostedes colan unha prohibición a ter documentación, copias da documentación. E insisto, é que por unha cuestión operativa é moito máis práctico para esta casa que ter a 17 persoas rumbando polas dependencias municipais, máis vostedes, obviamente, son soberanos e verán o que fan. Desde logo, non ten xeito dar a proposta dun asunto que vai a pleno, sobre todo cando teñen convocado plenos ás 9 da mañán, extraordinarios e urxentes, e dar a documentación aquí entrando pola porta, sin dar a información completa, sin dar ocasión de poder mirala, porque non é todo ben polos servizos municipais e nós temos solicitado en múltiples ocasións documentación que formalmente se nos resposta que está nas dependencias municipais, mas que é imposible ter acceso a ela na práctica. Entón, por unha cuestión operativa, eu pediríais que reconsideren esa cuestión que arriscar unha frase, non ese formalismo de tuveran un mes postos a tal, non hai ningún prazo que nos poidan impoñer para formular as alegacións até que este regulamento se aprobe, e como xa estou a vontade, eu creo que non estaba demais por unha cuestión operativa, senón, evidentemente, quedará á vista que efectivamente vostedes pretendían prohibir aos membros da corporación ter copia de todo o que non lles interesa que teñamos. E aí o deixo, máis nada. Como xa dixen, este regulamento, reitero, leva moitísimo retraso e non podemos adiar por máis tempo unha norma tan fundamental para o bo funcionamento deste pleno. En canto á alegación que presenta aquí, viva voce, o grupo do BNG, por parte de Betanzos Novo non existe ninguna obxección si polo parte do goberno o queren recoller. En todo caso, haberá un prazo de información pública no cal tamén se poden presentar alegacións. Mais nada. Portavoz popular. Ben, señor secretario, someto a votación. Sometes a votación o punto 5 do orden do día, que é a aprobación inicial do Regulamento Orgánico do Concello de Betanzos. Votos a favor? En contra? Abstencións? Correcto. Ben, se aproba inicialmente cos votos a favor do Grupo Socialista, Grupo Popular, Betanzos Novo, Betanzos en Común e o voto en contra do Grupo Nacionalista. Punto siguiente.